Xa está operativa a nova pasarela cuberta entre o Colexio Felipe de Castro e o Pabillón Polideportivo de Bergondo en Noia. Esta actuación, que supuxo un orzamento próximo aos 100.000 euros, dos que a Xunta subvencionou 90.000, facilitará o acceso entre as súas instalacións, especialmente nos días de chuvia, xa que os alumnos non deberán sair ao exterior para utilizar as instalacións deportivas. Son unhas obras de conexión que permiten a conectividade e a accesibilidade hacia o pabellón, que xunto cas obras que se fixeron nas instalacións, unhas obras de mellora de eficiencia enerxética que eran moi necesarias e que dentro do propio centro se pode percibir a melloría de eficiencia enerxética. Ademais da mellora enerxética e o illamento térmico, realizáronse obras de rehabilitación no colexo, coa sustitución da cuberta e a renovación da carpintería exterior. O investimento global ascendeu aos 670.000 euros. Si unha inversión de 700.000, en torno a 700.000 euros no que é o propio centro, que veñen seguidas ca inversión da pasarela que é en torno aos 90.000 euros. Entón son unhas obras un importe considerable e unhas obras de mellora moi necesarias e que agradecemos que se fixeran en este centro de Noia, que son unhas melloras moi benvidas e moi necesarias.